Tenían que mirar por la xente, recortes por aquí, recortes por allá, todos pagamos, que pagamos para exigir, pagamos para exigir, para estar atendidos, non para estar abandonados da man de Dios. Os medicamentos deberon de empezar, cando se descubreu eso tal, ou se empezou a salir na prensa que había para hepatitis C, un tratamento que parece que a curaba, Eu creo que empecé a notarlo no 2012 ou no 2013, máis ou menos, sei. Despois parece ser que non superou negociar cos laboratorios, e aí se estuvo tirando un tempo enorme, 2012, 2013, se estuvo tirando un tempo enorme en negociar, que moita xente foi pa furada, me entendes? Foi pa furada. Non hubo prontitud, diligencia nos gobernos, sea da Xunta, sea o central, porque ademais pois ainda a Ana Mato, que era daquela, era como se chama, a ministra de Sanidade, Ana Mato, que xiva tal, en setembre, creo que foi no 2003, en setembre se dará a todo mundo os novos medicamentos, nada, ni setembre, nada, dimiteu, marchou, en fin. As dúas veces que estuve internada a miña muller, que teño os partes de alta da residencia, que dicía que solicitados desde o último control, que fora a finales de abril, desde o último control solicitados os novos medicamentos, e sin contestación por parte do Ministerio de Sanidade. O sea que, dúas veces que estuve internada, dúas veces que me ponen o mismo. O sea que, supoño... Creía, por lo menos esas. Que por lo menos as dúas veces que o solicitou. Ademais, non fai falta solicitar dúas ou tres. E máis, o solicitou a última hora, 12 días antes de que non os querían dar. Ainda en enero, morrendo na cama, ainda non os querían dar, hombre. Creo que tuvo que ponerse a la monitora que tuvo que lles morre. E ao final non chegou a tempo. Ao final non chegou a tempo. Tomou, non sei, 10, 12 pastillas, pero xa nada. Miña muller morreu polos recortes. Eles non lle meteron a hepatitis C, pero axudaron, non é que axudaran a matala, non vou dicir eso, pero que sí que a deixaron morrer, por non darlle o tratamento, entende? Porque a miña muller morre no 2004, no 2002, no 2007, que non hai esos medicamentos, pois, o levaría de outra forma, pero así non se me vai da cabeza, non se me vai da cabeza o ver de que había aí uns medicamentos e que a podían haber salvado. E esta xente a deixou morrer. Eu non vou dicir que sea, como lle chaman, unha morte por homicidio. Non vou dicir, habrá un juez que o diga. A xustiza o xulgue. E a xustiza vai dicir, estos señores deixaron morrer estas personas ou non. E habrá un juez sabrá, porque supoño que habrá médicos, hai moitos médicos que dicen que se podían haber salvado. E ademais está demostrado que salva isto. Entonces, o juez dirá, pero que esta xente non pode estar ao frente dun Ministerio de Sanidade ou dun Director General de Sanidade ou director dun hospital cando sabía él que estaba retrasando medicamentos que lle estaban facendo moito daño ás persoas.